Buah, estou pensando en facer unha canción para animar os meus compañeros de instituto a que se fagan doantes de órganos. Si, é boa idea. Non está nada mal. Teño algunhas propostas para enseñaros. Esta non transmite ben a mensaxe. Pois esta creo que tampouco vai funcionar entre os compañeiros. Pois eu creo que esta pode ser moi emotiva e directa. Las cordas do corazón nace unha melodía onde esperanza, generosidade se entrelazan con alegría. Cada nota é un chamado, unha oportunidade para doar órganos e cambiar vidas con humildade. Doa vida, doa amor, como unha sinfonía brillante. Cada órgano compartido é unha nota vibrante, nunha armonía de generosidade. Todos xogamos o noso papel, cambiando o mundo unha célula, un tempo sen igual. Os pulmóns respiran esperanza, os riles dan vida, o corazón bombea enerxía sen medida. Cada doazón é unha sinfonía de solidariedade, unha partitura que resoa na eternidade. Fai que a música da vida non se deteña. Doa órgano. Fai que a túa doazón deixe unha marca imborrable. Cada órgano é a chave que abre a porta dunha nova canción de vida. Fai que a doazón sea a mellor canción da túa vida.